Santiago de Compostela, unha cidade de pedra e chuvia, ateigada de peregrinos e turistas. Pero cando a noite cae a néboa envolve as súas rúas milenarias. A cidade amosa a súa outra faciana, a das lendas e os misterios que se agochan en cada recuncho. No corazón da zona bella, eríxese un edificio solemne, a Facultade de Xeografía e Historia. Un lugar de saber e estudo durante o día, pero un lugar de inquedanza e segredos cando as luces se apagan. Porque entre os seus muros, dice que vaga unha alma en pena, a fantasma dun neno. Conta a lenda que no século XVI, un dos bedeles da facultade vivía no propio edificio coa súa familia. Unha noite, o seu fillo pequeno, xogando entre os labirínticos corredores da biblioteca, quedou pechado dentro. Ninguén o escoitou, ninguén o atopou, morreu só, arrodeado de libros e silencio. Desde entón, o seu espírito non atopou acougo. Hai quen di telo visto. Unha pequena sombra que se move entre os estantes, que olla desde a pasarela superior da biblioteca. Un murmurio, un calafrío, a sensación de non estar só no medio da noite. Unha presenza que busca, quizáis, a saída que nunca atopou. Curiosamente, a lenda do neno da facultade pareceu coller máis forza entre os estudantes de finais dos anos 70 e principios dos 80. Unha época na que o cinema de terror popularizou as historias de nenos fantasma. Casualidade. Ou é que a ficción espertou unha verdade dormida. Pero a historia non remata aí. Contase que 40 anos despois da desaparición do neno, unhas mulleres da limpeza, facendo orde nun bello almacén de libros, abriron un armario esquecido. Dentro, atoparon o corpo momificado dun neno pequeno. O fillo do bedel, por fin atopado. Realidade ou lenda. Un conto para asustar aos novos estudantes ou unha traxedia real que deixou a súa pegada na historia do edificio. A próxima vez que pasedes pola noite preto da Facultade de Historia, ergue a vista. Quizáis vexades unha pequena luz na fiestra da biblioteca. Quizáis sintades unha presenza, a do neno que nunca chegou a saír.